Bueno, buenos días a todos e a todas. En primeiro, pois, o agradecemento ao conselleiro municipal, don José, e ao director do GACAL, a don Manuel, por acompañarnos na presentación de esta memoria dos datos do ano 2019 do CREGA e, por suposto, do CREGA do conxunto do medio rural, porque sin medio rural, pois, estes datos non serían posibles. As cifras este ano pois siguen a avalar a labor do Consello pois ano tras ano. A demanda cada vez é maior de produtos ecolóxicos e disparou as vendas pois nunhas cifras que aproximamos os 93 millóns de euros, 92,7. Pero tamén miramos outras variables como poden ser a superficie, crece en un 3%, a superficie certificada, preto de 35.000 hectáreas, e o número de operadores pois tamén se achega aos 1.182, que supoñen unha suba dun 2,6%. Estes dous últimos datos, pois, nos gustaría que foran un pouco maiores, tanto a superficie como operadores, pero temos o dato da facturación que nos ven a constatar, ao meu entender, unha cousa moi importante, que é a consolidación das industrias nas súas ventas, posto que non medra tanto nin as hectáreas nin os inscritos, pero si ano tras ano seguimos cunha suma moi importante na subida de facturación, porque a día de hoy creo que calquera empresa pois firmaría unha subida de casi un 18% das súas ventas. En canto á superficie, pois sinalar que Lugo pois sigue mantendo casi un 48% de terreno certificado en Galicia e por tipo de cultivo pois facer un pouco hincapé no peso da castaña, porque representa 4 de cada 10 hectáreas dedicadas aos cultivos permanentes. A relación de inscritos tamén continúa incrementándose gracias, sobre todo, a un porrón das industrias. Na última década case se cuadriplicaron e supoñen xa un 27,7% no conxunto dos operadores. As ventas son de novo a variable que máis medra, con crecemento de 18 puntos, e a facturación con 93 millóns de euros, que logo o secretario nos explicará a continuación os datos máis polo miúdo por provincias. Pero antes me gustaría comentar os resultados dunha sondaxe interna que fixemos no CREGA sobre a COVID-19, e aínda que houbo excepcións, case un 54% dos enquisados disminuíron a súa facturación por mor da pandemia. As ventas caeron en algún sector de forma significativa, 4 de cada 10 reduciron as súas transaccións á metade. Tivemos unha elevada porcentaxe de inscritos, un 41,5%, que mantivo os seus niveles semellantes, non lles influiu pois a pandemia. Isto ven un pouco tamén aos canales de venta que tiña cada un. Por eso recalcar un pouco que os que xa practicaban un canal de venta que era a venta online no sector ecolóxico, pois non sufriron tanto. E este resultado nos dá que o 89% dos enquisados non dispoñía deste servicio antes da pandemia, pero un 12,3% puxo en marcha durante o estado de alarma. Agora, á vista do escenario actual, 3 de cada 10 teñen previsto activar a venta online a curto e medio prazo. E en canto á recuperación, os operadores confían que o seu negocio se repoña no 2021 e hai un 37,5% que é un pouco máis optimista e creen que van salir da crise no segundo semestre deste ano. E xa por último, para engadir que a principios de agosto imos lanzar unha nova campaña publicitaria para dar a coñecer a marca CREGA, que, como ben sabéis, foi un cambio que houve no logo, que houve que retirar as palabras das comunidades autónomas, e o CREGA non era moi coñecido entre os consumidores. A partir da semana próxima e hasta o mes de setembro, varios autobuses rotulados percorrerán as 7 grandes cidades galegas con imaxes de diferentes produtos certificados e o lema que está usando o CREGA, que é de Somos Semente. E agora, para que
pois explico un pouco máis os datos polo miúdo e por provincia. Damoslle paso ao secretario. Gracias. Bueno, como ben comentou Paco, vamos a dar paso a un pouco, pois, comentar os datos máis suliñables. Bueno, vamos a ver tres variables. Unha é a superficie certificada, outra sería o número de inscritos e outra pois, sería o volumen de vendas certificada. Bueno, superficie inscrita, ainda que solamente medrou un 2,9% respecto a 2018, ese é o crecemento neto. Durante o ano 2019 tuvimos unha constatación de que moita xente que se retirou e non tuvo un relevo xeracional, pois abandonou a agricultura ecolóxica e, en algún caso, se trataba de explotacións pois, que tiñan bastantes hectáreas inscritas. Ainda así, pois, o crecemento neto foi un 2,9%. Ben, a superficie inscrita, como comentaba o conselleiro, nos estamos afectando as 35.000 hectáreas. Lugo, como sempre, pues, representa casi a mitad da superficie inscrita e, sen embargo, onde se deu un crecemento máis acusado, con un crecemento de casi 10 puntos, foi na provincia da Coruña. Tamén é certo que partimos dun nivel inferior. Nesta representación, pois vemos, como os comentaba antes, que Lugo representa a mitad da superficie inscrita e o resto das tres provincias pois teñen un 17% na provincia de Pontevedra, un 24% na Ourense e un 9,4% na provincia da Coruña. Bueno, a variación en hectáreas queda neste cadro: 195 hectáreas en Lugo, 133 en Pontevedra, 378 que foi onde máis medrou en hectáreas a provincia de Ourense e 294 na provincia da Coruña. Neste outro cuadro representamos o que temos en agricultura ecolóxica. Cando se inscribe unha superficie ten que pasar un período de reconversión, un primeiro ano de prácticas e despois xa pasa a columna de superficie certificada. E bueno, aquí neste gráfico suliñamos que do ano 16 ao ano 19 creceu un 25% a superficie inscrita neses 4 últimos. Non me vou estender máis nesto da superficie. Quen queira a presentación, pois, ou ven mandando un correo electrónico ou ven ponendose en contacto con Elba, pois registramos todos os datos polo minuto, incluso datos que aquí non vamos a comentar, como número de cabezas certificadas en ecolóxico e esas cousas. Bien. En cuanto ao número de operadores, pois pechamos tamén o exercicio con un crecemento positivo no número de operadores, unha suba do 2,6%, pechando en 1.182 operadores. Neste gráfico o que representamos é que na primeira parte da vida do Consello Regulador, desde o ano 2001 a 2009, os operadores representaban, os elaboradores representaban o 12% do volumen total de operadores inscritos. E nesta última parte da serie anual de 2013 ou 2019 representan entre o 20 e o 25% os elaboradores respecto do total dos inscritos. Isto o que nos constatamos, o que fai é que chegue máis produto certificado ao mercado e fai que a variable que nos consideramos que ten máis importancia, que é o produto que se coloca no mercado, pois que teñen os crecementos de 2 dígitos desde fai uns cuantos anos. Aquí temos representadas as actividades dos operadores en función do tipo de producción. De sempre no Consello Regulador temos definida a produción animal, a produción vegetal, a acuicultura, a recolleta de algas e a labor dos elaboradores e comercializadores. Pues aquí vemos que as distintas provincias pues, teñen un comportamento e un significativamente diferente. Temos a provincia de Lugo, onde hai máis productores, sobre todo de producción animal e de producción vegetal, tamén na provincia de Pontevedra, de producción vegetal, en la Coruña, e onde máis elaboradores atopamos é na provincia de Pontevedra. Despois, prácticamente empatados a provincia de Lugo e Coruña,
un pouquinho menos a provincia de Ourense. Neste caso temos todos o número de operadores que temos por provincia en producción animal vegetal, apicultura, recolleta de algas, comercializadores, exportadores e elaboradores. Bueno, así para dar uns datos que vemos que hai un crecemento así apuntado, no período 2009-2019 a cifra de operadores disparouse un 116%. Os operadores na última década se cuadriplicaron e xa representan un 25% do total dos inscritos. Un de cada 4 inscritos é elaborador e comercializador. E os produtores siguen levando o peso en cuanto ao volumen total de inscritos, o 74%. Se o 25% son os elaboradores, pois o 74% son os produtores. A produción vegetal mantén o maior número de operadores, case o 50% dos operadores que temos son de producción vegetal, e Lugo é a provincia que máis inscritos ten nesta actividade, 43%. Os operadores das provincias atlánticas, lógicamente, son os que concentran a produción acuícola. E, con respecto aos elaboradores, supoñen o 74%, manipulan, supoñen o 25% do total dos inscritos e teñen un crecemento este ano do 6%. O crecemento dos elaboradores e comercializadores é superior ao crecemento dos produtores. E temos 79 firmas que comercializan e importan e exportan produto, que iso tamén é importante, de cara aos mercados exteriores, e en Pontevedra é onde establecen boa parte os elaboradores e comercializadores. Un de cada 3 elaboradores e comercializadores ten o seu domicilio social ou a súa fábrica ou punto de elaboración na provincia de Pontevedra. Bueno, finalmente, vamos comentar un poquinho por arriba o volumen de vendas certificadas. Esta é a variable que máis creceu nas 3 variables que valoramos a hora de facer o análisis do crecemento da produción certificada no ano 19, creceu un 17,88% con respecto ao anterior. Estamos perto xa da barreira psicolóxica dos 10 millóns de euros, nos falta un pouquinho, que penso que ainda crisis e todo, pois en este ano 2020 penso que podemos apagarlo. E con respecto ás liñas de produto vegetal, produción animal e apicultura, pois isto é o que representa. A produción animal, nós somos unha comunidade netamente gandeira, representa no ano 2019 56 millóns de euros, produción vegetal 21 millóns de euros e apicultura 14 millóns de euros. Bueno, vendo esas tres liñas, produción vegetal, produción animal e apicultura, pois o crecemento foi un pouco dispar. O crecemento vegetal foi un 6,41%, a apicultura un 3,62%, e o que máis se incrementou foi a produción animal un 27%. Eso, bueno, depende do tipo de produto, da demanda, un pouco, pero bueno, sendo fortes na produción animal, resulta que desas 3 producións é que máis o mellor. Por provincia, pois a provincia máis dinámica, como pasaba coas hectáreas, segue ser a provincia da Coruña, percentualmente. Pasaron as vendas de 16 millóns de euros a casi 21 millóns de euros, un crecemento dun 27%. Ourense tamén se comportou positivamente en cuanto a volumen de produción certificada, pasando de 10 millóns a 12,3 millóns de euros, 22%. A provincia de Pontevedra de 22,95%, 22,95 millóns de euros a 26 millóns de euros, un 15%, e a provincia de Lugo, que solamente medrou un 13,2%, pasamos de 29,3 millóns de euros a 33,12 millóns de euros. Quanto máis volumen certificado, pois menos vai sendo porcentualmente o crecemento. Para rematar con isto dos produtos certificados, pois o pilar fundamental, como xa vos comentei antes, é a liña de produción animal e o produción láctea. A produción láctea representa 32,9 millóns de euros.
Houve un crecemento importante no volumen de carne ecolóxica. Aquí na carne ecolóxica pois destaca fundamentalmente a carne de agricultura. Falando de acuicultura, dende o 2012 que se estrenou a produción acuícola certificada en ecolóxico, con 104.000 euros ao día de hoxe, se multiplicou por 52 veces, creceu 52 veces, e crece o mase do leite con crecemento de 15,7 millóns de euros, os ovos con 6,3 millóns de euros, e un crecemento importante da mazá que se apañou no ano 19, que creceu un 84%, e despois a demanda de ovos. O crecemento na demanda de ovos fixo que houvese máis granxas certificadas en produción avícola para a costa, e tamén creceu bastante pois a venda de outros produtos elaborados, salteados de algas e vegetais preparados para tartas, un capítulo que temos aí de outros elaborados que non podemos catalogar nos anteriores. E bueno, xa comentamos antes aí fora o tema dos cereais, que houve unha baixada, pero que é un cultivo que tampouco está moi estandarizado no Consello Regulador. Hai moi poucos produtores, uns poucos que se dan de baixa, e por iso pois caiu a produción certificada. E tampouco foi moi un bon ano para as castañas, porque houve escaseza de choivas e fixo que non crecera o froito. Aquí nesta tábua vedes os produtos certificados en función do tipo e cos crecementos. Bueno, pois os aceites un 18%, as castañas, como comentaba antes, caíron un 43%, carnes e derivadas un 24% de crecemento, unha diferencia de 3 millóns de euros, os cereais, bueno, que comentábamos antes, as conservas de peixe, pois, se estabilizaron, decreceron un 6%, as conservas vegetais prácticamente están calcadas, con decrecemento dun 4%, e o resto das variables prácticamente creceron todas. Os frutais, o que vos dixen, creceron un 84% por mor de ser moi bo ano de mazá para sidra, as hortalizas un 16% de crecemento, o leite un 26%, pasando de 26 a 32 millóns de euros, outros elaborados, que vos comentaba antes, pasando de 4,1 a 5,7 millóns de euros, un crecemento dun 40%, os ovos un 60%, panificación casi un 20%, pois un pouquinho nesta línea. Bueno, pois con isto, para rematar as tres cifras, 34,7 millóns de euros, 1.182 operadores e 92,78 millóns de euros, dos cuales a produción de origen animal supón casi 70% das ventas. Por miña parte, xa debo ganar os datos. En primeiro lugar, o que quero é, evidentemente, felicitar aos produtores en ecolóxico de toda Galicia, en particular os responsables do CREG, que están hoxe aquí, o secretario e o seu presidente, pola súa constante trayectoria de éxitos colletados por este sector nos últimos anos. Son anos que se pode ver nas diapositivas de crecemento continuo, especialmente salientable, e logo falarei un poquinho máis del, é o crecemento na facturación. Estamos a falar dun 17%, un incremento importante que reflicte unha das cuestións que defende esta Consellería do Medio Rural, que é a necesidade de que as explotacións teñan valor engadido no rural. O rural hai que vivir e tamén hai que vivir do rural, e para iso necesitamos valor engadido. Probablemente a mellor subvención que lle podamos dar a cualquier agricultor gandeiro sexa ter ese valor engadido que defenda as súas explotacións. Outro dato da memoria de 2019 é que xa é evidente que a produción ecolóxica non é unha moda nin pasaxeira nin minoritaria. É unha actividade, un nicho de mercado cada vez máis importante. Isto vese aquí en Galicia, pois en España, vese tamén en Europa, en feiras, pois, como algunas que vimos non este ano por mor da pandemia, pero si con habitualidade que reflicten o interese que hai no conxunto dos consumidores mundiais precisamente por este tipo de agricultura e gandeiría que leva o selo de ecolóxica, pero sobre todo leva o marchamo de sostenibilidade medioambiental, e non queda máis remedio que orientarnos hacia esas líneas. É unha realidade que o consumo de produtos ecolóxicos non deixa de medrar,
tanto no número de compradores como tamén na regularidade. E, ademais, é claro tamén que este tipo de produtos está incentivado por as instancias europeas. Acabamos de ver recentemente as estrategias da Ranxa Mesa e da biodiversidade que poñen o acento nestas cuestións. Eu só vos quero dar un dato. No 2030, de acordo coa Unión Europea, temos que estar nun 25% de superficie en ecolóxico. Aí non nos queda algo de percorrido para chegar a ese 25% aquí en Galicia, tamén en España, pero hai outros países nos que, ainda que a media da Unión Europea está en un 8 ou un 9% de superficie agraria útil que hoxe está certificada en ecolóxico, todos temos que avanzar cara a ese objetivo. Pero en todo caso, con independencia dos selos, que aquí defendemos, por suposto, selo ecolóxico, temos que traballar nunha produción sustentable e respetuosa co medio ambiente. É dicir, se está certificada en ecolóxico, por suposto, moi ben, pero cualquiera outra producción ten que ir cara a esa línea de sustentabilidade. Esa sustentabilidade medioambiental é o que nos indican os requisitos da próxima PAC. E unha das cuestións que nos debatimos a semana pasada no consultivo co ministro de Agricultura, no que lle trasladábamos que a PAC tiña que ser dotada orzamentariamente máis todavía se cabe por eses requerimentos medioambientais que se están a poñer a nosos agricultores e gandeiros. Nadie está en contra de que se faga unha produción máis sostible, pero o que se decimos é que necesitamos máis financiamento para poder irnos hacia esa produción máis sostible. Por lo tanto, o financiamento que se acabou é todavía insuficiente polos novos requerimentos que se nos van a impoñer na PAC. Dándovos os datos, teño que repetilos evidentemente porque hoxe é a presentación da memoria, a mí me interesa especialmente o crecemento, como decía, da facturación, casi un 18% do 2018 ou 2019, 92 millóns de euros, é dicir, xa estamos moi cerca desa cifra, decía o secretario, máxica, dos 100 millóns de euros, e que o poden conseguir neste 2020, debe ser que teñen datos de que non lle vai mal ata o 30 de xuño, por tanto, esperaremos que na próxima presentación podamos xa decir que pasamos os 100 millóns de euros. Subimos tamén en superficie inscrita, agora vos falarei do que queremos nós facer para incentivar a superficie inscrita, son casi que 35.000 hectáreas, nun decenio, é dicir, nos últimos 10 anos subimos un 144%, temos que seguir facendo máis traballo, pero dados conta que en Galicia temos unha ventaxe adicional para poder subir estas hectáreas e é que hai terra, moita terra, que hoxe está pouco utilizada ou abandonada e que pode precisamente ser recuperada en ecolóxico. Unha das cuestións que falábamos antes coa CRAEGA respecto das aldeas modernas, que todas elas prácticamente pola situación na que están e polas características que lle pedimos poden ser certificadas en ecolóxico. Por último, e como terceiro dos datos que tamén tendes nas diapositivas, pois subimos o número de operadores e nos situamos casi nos 1.200. Co dato do valor engadido, co dato da facturación, non cabe ninguna dúbida de que a agricultura e a gandería ecolóxica son actividades que xeran valor engadido. Valor engadido suficiente para dar unha rendibilidade que permite afirmar a este conselleiro, a Consellería de Medio Rural, que é unha actividade que temos que, sin ninguna dúbida, impulsar. Matamos varios páxaros dun tiro, non? Por un lado, acadamos esa sostenibilidade medioambiental cunha superficie certificada con un organismo como é o CRAEGA, que nos permite tamén acreditar frente á Unión Europea esa sostenibilidade e, ademais, traballamos nunha actividade económica rendible e con valor engadido. Que é o que queremos facer nós dentro da Xunta de Galicia para apoiar este incremento de superficie ligada ao ecolóxico e ao mesmo tempo tamén colaborar nesa sostenibilidade? En primeiro lugar, todo o proxecto de aldea, un modelo, dada as súas características na que requerimos abandono, é dicir, que haxa superficie sin traballar e que haxa superficie que leva varios anos sin ningún tipo de produto fitosanitario, por lo tanto, se dan as características para poderlo certificar en ecolóxico. O que vamos a facer é certificar en ecolóxico todas as aldeas modelo, para darlle ao operador a posibilidade de que faga o seu desenvolvemento da súa actividade nesa produción ecolóxica. Eu quero venir como exemplo a aldea de Oslo, que é a primeira aldea modelo de Galicia. Producción de porco celta en ecolóxico e en extensivo, pero ao mesmo tempo que desenvolve ese gandeiro que está desenvolvendo a actividade de porco celta en extensivo, tamén vai facer plantación de cultivos en ecolóxico para lle dar de comer aos seus porcos celtas, é dicir, para pechar o fin. O que pretendemos coas aldeas modelo é facer unha rede que nos permita, neste ámbito ecolóxico, que cada aldea modelo poida producir o necesario para surtir a outras aldeas modelo buscando ese concepto de circularidade que tamén é tan demandado e tan importante nesta economía actual e pola propia
Unión Europea. No caso da castaña, que dicía antes tamén o secretario, se tuvo unha baixada, sabedes todos que estamos facendo un esforzo moi importante na loita contra a avispiña. Eu mesmo esta semana que estuve en Vilar de Bos, en Riós, en zonas de cultivo e de produción de castaña, tive a ocasión de comprobar a implantación do Torimos, que é o bichiño, dito isto en términos pouco técnicos, pero que estamos contando o depredador da avispiña, estamos advertindo que se queda xa no territorio que empeza a facer a súa labor, e, por tanto, eu quero tranquilizar os produtores, tamén neste caso Rega, porque entendemos que a batalla contra a avispiña estamos ganando, que é a que principalmente afectou estes anos o cultivo, pero queremos traballar tamén nese recoñecemento ecolóxico dunha parte tan importante do noso territorio como son os outos tradicionais. Levamos como compromiso para a próxima legislatura, agora somos un goberno en funcións, pero evidentemente se traballará nesta liña, a recuperación de outos tradicionais, eses outos que todos podemos ter na cabeza que supoñen unha parte tan importante da nosa paisaxe, e eses outos se van a recuperar tamén para a agricultura ecolóxica. Vamos buscar aí tamén ese componente de circularidade e vamos dar un aproveitamento económico a unha parte, como decía, tan importante da nosa paisaxe que non nos podemos permitir baixo ningún concepto que desaparezca ou que quede abandonado. No caso da manzana, que está fundamentalmente centrada na estrada, queremos implantar, sabedes que a Lei de Recuperación e Posta en Valor da Terra Agraria de Galicia, que vai tamén como unha dos obxectivos da próxima legislatura, leva a figura dos polígonos agrarios. Dende logo, queremos facer polígonos agrarios tamén de manzá, e esa manzá, probablemente, porque a práctica, ou boa parte dela está certificada en ecolóxico, tamén queremos impulsar a súa certificación en ecolóxico como unha das liñas de traballo importantes. E, por suposto, todo o que ten que ver co leite e cos seus derivados, todo aquel produtor que queira deixar, dixéramos, o seu traballo de xeito ordinario e pasarse a ecolóxico, pois aí tamén vamos, evidentemente, a apoiarlo. Por lo tanto, o que vos queremos trasladar hoxe xunto co CREGA é que temos que facer unha aposta clara e diáfana pola sostibilidade medioambiental da nosa agricultura e gandeiría, polo benestar animal, en definitiva, polos mecanismos que nos permitan acadar ese valor engadido, esa rendibilidade das nosas explotacións e ao mesmo tempo tamén converxer hacia os criterios que nos está demandando a Unión Europea, porque os cartos que veñen van vir moi ligados a todos estes obxectivos que teñen moito que ver co que estamos hoxe aquí presentando, que é, sin dúbida, uns moi bons resultados da agricultura e gandeiría ecolóxica en Galicia. Sí, eu unha cita respecto das aldeas modelo, cantos destes núcleos están identificados ou temos identificados en Galicia actualmente? O que poderían axustarse a estas características? Vamos a ver, vouche falar de memoria, pero como temos aquí o director do Banco de Terras, se igual algún dato que non se corresponda, neste momento debemos ter en proxectos 70. Pero traballados con datos que estemos recollendo firmas e tal ao redor, Alejandro, 20, 22, pode ser? Como vai, 25? 25. E temos declaradas 11. Se queredes vos explico o procedimento, pero é dende que nos piden, é dicir, a petición computaría 70. As que temos traballadas xa con perímetro delimitado, porque sabedes que nas aldeas modelo nos collemos a aldea no centro e despois facemos un perímetro. O perímetro non é idéntico en todas. Buscamos sempre acadar accidentes naturais ou artificiais, é dicir, me explico. Tratamos de chegar a unha carretera, tratamos de chegar a un regato, para que? Porque as aldeas modelo, ademais de traballar agricultura e gandeiría, teñen que ser mecanismos de prevención de incendios. Non hai outra posibilidad. Eu decía antes, cando falábamos dos incendios, que xunto co tema dos incendiarios, que é moi forte en Galicia, temos que empezar a facer cousas no territorio para paliar os efectos dos incendios. Si no incendio de Flariz tuveramos no medio, se alguén conoce aquela zona, que é unha media ladeira que baixou con moito vento cara ao sur, se tuveramos no medio, nunha aldea modelo con cereal en ecolóxico, parábamos, en vez de 700 hectáreas, pois terían sido 200 ou 250. Por tanto, temos que empezar a traballar con esas cousas. As aldeas modelo son unha primeira demostración desta ordenación do territorio. E aí, o que decimos é que de paso que recuperamos, como son terras abandonadas, temos moita facilidade, nos lo poden eles explicar, para acreditalo en ecolóxico. Por lo tanto, o que queremos é darlle a todo aquel que queira explotar as aldeas modelo a posibilidade de facer agricultura e gandeiría en ecolóxico. Certificamos a superficie e apoñamos a súa disposición. Rematando a pregunta que me decías ti, neste momento temos proxectos de 11 que xa se firmaron, porque sabedes que aí necesitamos o apoio de todos os propietarios. Non é un procedimento sinxelo, lo explico moitas veces, pero é poñer de acordo a todos os propietarios.
pero a xente está respondendo masivamente. Non hai ninguna aldea modelo firmada na que non firmaran máis do 90% dos propietarios. Que a xente o que quere é que se traballe a terra. Nos aí arrendamos, buscamos un explotador, como neste caso de Osmo, un rapaz ali da aldea que quiso desenvolver a súa actividade, e neste momento estamos traballando nas outras buscando eses homes e mulleres que vayan a desenvolver os proxectos. Pero repito, as aldeas modelo buscan acadar agricultura e gandeiría con valor engadido, facer prevención de incendios e ao mesmo tempo tamén empezar a ordenar o territorio dun xeito diferente. E se me permitides, na lei de recuperación e posta en valor da terra de Galicia van figuras máis potentes como poden ser os polígonos agrondeiros forestais, que estes permiten facer o mismo que nas aldeas modelo, recuperar terra abandonada, pero sin ter que estar ligadas a unha aldea e en superficies, si cabe, máis amplas. Pois eu digo que as aldeas modelo vamos a ter que empezar a chamarle tamén aldeas seguras. Protexémolas contra os incendios forestais, recuperando a actividade agrícola e gandeira. É dicir, pode ser un ecolóxico, muitísimo mellor. E por último, respondendo xa por completo, cualquier aldea que hai en Galicia é susceptible de ser aldea modelo. Que temos 33.000. O sea, que non ten por que estar... Perdón, porque entendí que tenía que estar abandonada, non ten por que estar abandonada. Entonces me corrijo, ten razón. Teñen que ter, dixéramos, a ver, non é que teñan que estar abandonadas, é que onde non hai abandono alrededor da aldea non necesitamos facer esforzos de prevención de incendios. Por tanto, nós nos centramos naquelas que están abandonadas. Por outra banda, e seguro que igual me expliquei mal, se non están abandonadas, a xente xa non necesita ceder esas terras para poñelas en cultivo. Nós temos que ir aos sitios nos que non hai cultivos, porque senón, imagínate, por eso hai poucas aldeas en zonas gandeiras, aldeas modelo, ou susceptibles de ser aldea modelo, porque todo o que está ao redor da aldea, pois a mellor en Mazaricos, pois está comprado, neste momento seguramente estará plantado o maíz, pero aí, non sei se te dades conta, non hai un incendio. Entonces, nós estamos indo aos sitios onde, evidentemente, temos máis perigo para os incendios. E, ao mesmo tempo, o que decimos é que desbrozar está moi ben, pero é un gasto que todos os anos acaba ou cansando ou agotando económicamente a que ten que facer ese gasto, sexa o propietario ou sexa a administración pública. Mentras que se implantamos actividade agrogandeira, estamos levando a cabo esa limpeza e xerando ao mesmo tempo unha actividade con valor engadido.